Ei! A vos temos pasado isto algunha vez? Entón, creo que o vídeo que temos ese para vos en Veterinario de Familia que vos interesa. Como facer que os nosos canciños e gatiños non nos fagan daño xogando. Se para ti os teus animaliños son tan importantes que forman parte da túa familia, se ese é o que sinto, se este é o teu canal de YouTube, a de Guillermo Campos, Veterinario de Familia. Hemos pasado un ratiño xuntos en familia. Pois mirade, o primeiro que temos que ser conscientes é de que tanto os cans como os gatos son carnívoros. Son descendentes de animais que na natureza pois se buscan as castañas cazando. E neles o instinto de caza é moi dominante. Entón, cando son pequeniños xogan a que cazan e interactúan durante a famosa etapa de sociabilización, mellor dito, interactúan cos seus irmanciños e, digamos que no seu idioma se entenden moi ben e se fan saber cando se pasan. A veces isto pois non é posible, porque se críen en ausencia de irmanciños, ou polo que sexa non funciona de todo ben, ou temos, pois animais moi entusiastas ou que nos non lle diriximos adecuadamente o comportamento. Porque, con independencia de se aprenderon ou non eso que se chama a inhibición da mordida, cando nos empezamos a interactuar con eles, temos que ser conscientes de que isto pode pasar, e de que cando son así tan pequeniños, non sei, empezamos así a cariñalos, a collelos, eles ven os dedos, e os dedos son unha cousa así, como que se comporta como unha cousa que podes perseguir e morder, e mola. Hermanitas que me dio Dios. Temos que intentar evitar que empecen a xogar cos nosos dedos. E intentar dirixir o xogo que teña que ver coa mordida hacia cousas que lles demos que teñamos nos na man. Peluches, xoguetes de goma, plumas no caso dos gatos, o que queiramos. Hai moitas cousas, non sei, cousas que inventemos, que teñamos a man, o primeiro que teñas por aí que sexa seguro para eles. Porque eles aprenden por asociación. Entón, se ven que cando xogamos con eles e cando sempre a través do xoguete, pois enseguida van a aprender de que o xoguete significa xogo e que hai que morder o xoguete. Que nos morden a nós? Pois temos que deixar de interactuar. Non é necesario nin prácticamente nunca interesante o castigo. No, jamás. Jamás. A veces que nos gatos está sempre contraindicado. Que nos fai un pouquiño de daño, pois temos que parar. Pasar deles, é boa idea facerlle saber, decir o que sei, un ai, ou algo, e darlles a espalda. Entón eles van a ver, cando fago isto, estáme dicindo algo, vai asociar, son listos, vai asociar, estou lle facendo daño e deixa de xogar comigo, e como que quero que xoguemos, pois vale, imos actuar de outra maneira. Temos que darlle alternativas. Unha cosa que temos que ter presente tamén é que pensar nos gatiños que viven dentro de casa, sobre todo se é o único animal que hai, quero dicir, a única cousa que se comporta como algo que poidas cazar somos nós. Entón, pois, é normal que, non sei, se agochen, se nos boten, que se queiran subir con nós tamén. Temos que darle alternativas, temos que xogar con eles, temos que facer xogos que simulen a caza cun láser, cunha pluma, hai moitas alternativas. Pero eles teñen que manifestar ese comportamento, está no seu ser, son así. E se a pesar de todo isto temos un problema, porque isto pode chegar a ser un problema, normalmente non un problema grave, pero pode chegar a ser un problema, pois recordar que, temos os profesionais, os educadores de animais, que estamos aí para axudarnos, igual que temos os veterinarios, igual que temos os profesionais das tendas, igual que temos os profesionais da estética, que tamén están aí para axudarnos a que todo vaya ben. De todas as maneiras, vou vos dar unha última pista. Just one more thing. Nos cans pode pasar, pero que nos gatos pasa habitualmente, que están xogando e ao mellor xogan guai, xogan sin facerche daño, nin coas uñas, nin coa boca, pero chega un punto en que se lles encende unha luz e se veñen arriba e morden e rebuñan en serio.
Entón, eso ten un tempo típico que podemos aprender, e normalmente tamén ten un lenguaxe sexual típico. Notas que de repente, ping, o animal se encende. Esto se veía venir. Entón, xoga con eles sen chegar a ese punto. É que se pode aprender. Non quita que non, a ver, non quita que este prohibidísimo que xoguemos con eles coas mans ou tal, pero bueno, temos que leválo a uns términos razonables, e ademais recordar que os animais que aprenderon a inhibición da mordida pois non teñen problema. Quero dicir que isto é para os que nos fan daño, os que non nos fan daño non pasa nada, porque, non sei, chatúan un poquinho coa boca ou tal. A maioría, pois, sabe estar. Teñémonos moi ben educados. Se vos gustou este tema, facérnoslo saber, porque así pues, imos facendo temas que vos gusten. Ainda, se tedes dúbidas, se queredes profundizar máis, pois facérnoslo saber na caixa de comentarios. Se vos gustan os nosos temas, sabedes que vos podedes suscribir, estades invitados a formar parte da familia de Veterinario de Familia. E incluso os amigos de Veterinario de Pollo, se teñen algo especial que contar cos seus animaliños, poden chegar a participar nos nosos vídeos, podedes facernos propostas. Pois, gracias por chegar ata o final e ata o próximo vídeo. Chao, familias.